A silvicultura, o modelo de silvicultura que aplicamos é un modelo adaptado ao pino. Basicamente empezamos por facer a propia plantación, non? A acondicionamento previo do terreo, a propia plantación en sí, acompañamos cunha fertilización inicial e despois os traballos culturales típicos, que son as rozas de matogueira para ir reducindo un pouco esa competencia inicial do matorral cos pinos. Temos tamén ganado na finca, co cal eses cabalos axúdanos a facer esas rozas, non? Como se foran rozadoras naturais. E despois, cando os pinos van collendo un tamaño xa axeitado, un diámetro e unha altura adecuada, pois vamos facendo as podas, non? Dividimos xeralmente en 2 ou 3 podas. Facemos unha primeira poda de penetración, despois unha poda baixa, subimos normalmente a esa altura de poda hasta 2,5 metros e despois, por último, nos millores pés, que son os pés de porvenir, facemos unha poda alta buscando ter un maior porcentaje de madeira libre de nudos o día de mañá, non? O día da corta final. Esa madeira será de maior calidade, os árboles de mellor fuste, de mellor calidad e buscamos obter a maior cantidade posible de madeira con un uso estrutural.